Unha vez que a terceira parte do proxecto As Portas do Mar está prácticamente lista, o Executivo nogués xa elaborou un novo proxecto para acometer unha cuarta e definitiva fase para esta actuación, que busca a humanización e o empedrado da fachada marítima da vila. Esta actuación que está rematando nestes días pois supuxo un investimento de en torno aos 200.000 euros. Esta actuación final, da cual está redactada xa o proxecto, vai a supoñer pois un investimento en torno aos 60.000 euros que vai a facer posible pois que todo o conxunto teña un tratamento de continuidade e que se dé unha solución que mellore tamén o acceso aos garaxes e a esas vivendas que se atopan nesta fase final e ao mesmo tempo que se mellore a integración paisaxística e de conxunto da rúa da que se accedía dentro do Forte Lluma. Eso mellora tamén o acceso ao clube de xubilados e ás rúas interiores e ao mesmo tempo vai a posibilitar que se ordene o estacionamento, que se regule de maneira que sea factible o tránsito peatonal, pero que tamén se manteñan polo menos un número reducido de plazas de estacionamento onde pretende regularse o tempo máximo de estacionamento dos vehículos. Paralelamente, a actuación levará consigo tamén outro proxecto que busca disimular de algún xeito a zona de contedores de lixo existente na zona, mellorando así o aspecto visual da rúa. Paralelamente, dentro desa actuación, inclueuse tamén a instalación duns elementos que permiten disimular o aspecto visual dos contenedores de lixo, tanto de vidrio, cartón como orgánico e inorgánico. Distribueuse en 2 puntos ao longo da actuación. Esa estrutura de trames que foi colocada en eses 2 puntos permite que os contenedores se reubicasen máis ou menos na ubicación que tiñan inicialmente, producindo unha maior comodidade para os usuarios, evitándolle un desplazamento máis longo e de tal xeito que sobre esa estrutura de trames é posible a aplicación de lonas exteriores ou de vinilos que permitan tamén mellorar o aspecto visual, o aspecto paisaxístico, que queden disimulados eses contenedores e fai tamén unha doble función de barreira para evitar que en determinados momentos, como consecuencia dos temporais ou do vento, pois os contenedores se desplacen.